a pesar de que sabemos que este tratado é nefasto para os intereses de Galiza, está contando co apoio tanto do Partido Popular de Rueda a través dos seus eurodeputados como tamén co apoio do Partido Socialista. Nós non apoiamos o acordo do Mercosur porque deixa o noso sector agrogandeiro nunha situación de indefensión e de competencia desleal. E todo isto pasa cun goberno de Rueda cruzado de brazos que abandonou os nosos gandeiros e gandeiras nun momento crítico no que se están xogando a supervivencia das súas explotacións. O único que sabemos con certeza é que o Partido Popular votou a favor da aplicación inmediata do Tratado do Mercosur a pesar de que vai en contra dos intereses de Galiza. E no próximo pleno imos levar unha iniciativa na que lle reclamamos que dunha maneira clara se posicione en contra do Mercosur e que lle reclame ao Goberno central e a Bruselas que non leven adiante unha iniciativa que vai a supoñer un golpe durísimo para os gandeiros e para as gandeiras de Galiza.